Boa tarde, moitísimas grazas por, eh, por virdes, como dixo Carlos, temos pouquiño tempo, entón imonos presentar, eu son Elena Miguelez Carballeira, meu compañero eh, eh, Andrés Currás, facemos parte da, um, da, do Espazo Clara Corbelle, a, a, revista é un dos, eh, dos, eh, dos produtos, das, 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 das cousas que facemos, mas facemos outras tamén, temos aquí un anuario que chamamos Anuario de Producción Crítica Galega, que eh, que é unha colección de todos os artigos que publicamos quincenalmente eh, na nosa página web. Entón, o que eh, nos queríamos facer hoxe eh, aquí canda vos, eh, dando, por suposto, as grazas ao Aula Castelá a Semana eh, da Filosofía polo, polo Espazo, é o número 3 da, da nosa revista. É unha revista monográfica, todos os anos o Consello de Redacción eh, cavilamos un pouco en que, en que tema eh, que tema podría ser de interese para, para o país eh, e, e, e cando concordamos nun, pois eh, comisionamos eh, artigos, etc. Eh, pu e publicamos unha, unha revista normalmente cara a finais de, de ano, cara ao mes de dezembro. Entón, o que ímos facer é eh, presentar parte dos conteúdos da, da, do número 3 este ano, que está dedicado ao tema dos extractivismos aplicados a diferentes eh, facetas ou dimensións da realidade contemporánea e histórica galega. Andrés eh, vai nos eh, acompañar un pouquiño e eh, eh, explicar o que é o aporte eh, fotográfico deste número que creemos que ten eh, entidade propia. Eh, e despois eu tamén vos vou comentar un dos artigos que, que, que aparecen incluídos neste, neste número. Pois claro, pues nada, boa tarde Como dixo aquí a compañeira Eu encarreguei un pouco do, do traballo fotográfico Son fotografías que acompañan os textos, algúnas delas levan un pouco máis de relación explícita co contido dos artigos, outras un pouco menos, entón eh, os lectores e lectoras teñen que facer un pouco un traballo de, de, de integración. E como non temos moito tempo, tampouco mostrarei todas as fotos e non me deterei, pero bueno, aí eh, relacionado co tema dos extractivismos, Hai un, hai un tema que é fundamental e eh, de actual de completa vixencia que é o tema dos eólicos Eh, vamos ver se isto dispara ben. Estas fotografías que estamos aquí a ver son fotografías feitas na, na Serra do Xistral eh, que pensamos que consideran que representan un espazo eh, cunha carga simbólica moi forte do que a o extractivismo da situación dos montes en eh, que se van abandonando na Galicia e como se van reconvertindo en espazos de, de produción económica eh, por empresas que algúnas están na Galicia pero en maior parte non están tamén simbolizan eh, espazos con, dunha grandísima mudanza dunha nova modernidade que está chegando no século XXI eh, ao territorio e que refliten moito o despusuimento das, das terras do, nosas, do, dos galegos Em, hai tamén unha serie de fotografías que falan do, dos encoros isto por exemplo é o encoro de Belesar Belesar tamén supón Belesar e os encoros do, tanto do Miño como do Sil tamén teñen esta carga simbólica de ser un dos primeiros elementos eh, materiais que representan moi ben a chegada dunha modernidade do Estado español aquí na Galiza no século XX hai que en, en, en arqueoloxía que un pouco campo de conhecimento do que eu proveño tamén se fala moito Do, do electrofascismo de como vai chegando aquí eh, con forma destas grandísimas obras de, de infraestructura e supón unha destrucción dos artallamentos territoriais, demográficos económicos tradicionais, algúns deles con máis de mil anos de antiguidade eh, eh, e bueno, tamén hai fotografías que que non por estar o tema moi tocado como o tema dos os eucaliptos ainda está en plena vixencia, como estamos a ver mes que nunca, parte Pontevera tamén é unha cidade moi importante tamén moi significativa para falar do, do que é eucaliptización e a industria eh, asociada como estamos tamén agora a ver o que se está a falar todo de, de Antas de Ulla e toda a comarca do, do interior con todo o tema de, de Altri tamén unha serie de fotografías que falan un pouco do cuestión extractivista eh, de Galicia en relación co mar e... Eh, Aquí tamén dá para falar un ponquinho da, da capa. Esta foi a fotografía que empregamos para que, que me encarreguei de facer para facer a, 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 capa da revista que un pouco ten un ton un pouco provocador porque pensei que sería interesante utilizar o polvo como como ese símbolo totémico e identitario gastronómico tan importante galego, pero tamén asocialo a unha cuestión extractivista da que Galiza habitualmente é un suxeito pasivo, é un suxeito onde se exerce ese extractivismo, pois, eh, cando pensamos no polvo, tamén eh, tendo en conta que a maior parte dele está extraído en, en caladoiros tanto de Mauritania como de, do Sáhara, tamén Galiza tamén participa destas de dinámicas de extractivismo, de explotación global do tardo capitalismo, e, bueno, tamén é interesante dialogar un pouco entre as dúas faces da do estrategismo que se pode dar. Tamén hai, bueno, irei moi rápido, hai cuestións de fotografías que falan do da rede de como a rede local ferroviaria vai se abandonando e se vai implementando unha rede que conecta máis co co centro do estado, e por último tamén hai unha serie de fotografías que falan da do do auxe do inicio da da industria turística masiva, por exemplo, estas son fotos feitas desde desde o centro de Vigo, onde se ven o, o in, pretenden un pouco refletir o impacto do turismo masivo na forma dos que teñen, por exemplo, a chegada de, de gran contingente de persoas en cruceiros. E, bueno, tamén isto supón un xogo de perspectivas entre as casas eh, tradicionais do, do centro histórico de Vigo cun, en relación co, co, co tamaño dos, dos cruceiros que, que, bueno, que ten un impacto moi forte. Buscábamos tamén darlle unha imaxe impactante a este tipo de fenómenos. E, bueno, non sei, serei, penso que pode continuar. Moi ben, perfeito. Pois, eh, como, como vedes, eh, o, o conteúdo eh, fotográfico, visual, eh, é moi importante para, para nós. Eh, despois hai tamén eh, os, o que son os eh, conteúdos eh, textuais, críticos. Intentamos que todos os números teñan máis ou menos o mesmo formato. Son sempre cinco artigos que comisionamos. Outra, outras veces os escribimos nós, moitas veces a catro mans, en coautoría facemos tamén eh, entrevistas, e eh, eh conversas entre eh, dúas persoas ou mellor pois, que son eh, referentes nun tema eh, e despois un último artigo que titulamos eh, a sección, chamamos de sección Bastardía eh, no cal pois, eh, eh, adoptamos unha, un, unha posición un poquinho máis especulativa quizáis e eh, eh, facemos a chegas críticas eh, pois, eh, sobre eh, eh cuestións relacionadas coa contemporaneidade galega ás veces pouco tratadas eh, etcétera Ne, eh, neste, neste número, o Pablo Pesado Maiseu coescribimos un, un artigo no cal eh, tentamos coller esa idea de extractivismo eh, o, o aparato crítico eh, dese, dese campo teórico que moitas veces eh, relacionamos co, co ecolóxico, co, co económico, co estrictamente material. Non? E o que quixemos foi poñelo a funcionar ou, ou testar non? Se, se efectivamente funcionaba eh, cando o, o poñemos en relación coa coa, coa historia cultural galega ou coa, coa cultura galega eh, en xeral. O que fixemos foi eh, artellar catro propostas críticas que vou a resumir moi, moi brevemente. Se tiverdes eh, interese en afundar máis nesta, nesta cuestión, en disfrutar tamén das, das, das fotografías que o Andrés nos acaba de, de, de amosar, só tedes que achegarvos a, a nos cando acabemos e temos aquí máis eh, números da, da revista. Cales son esas catro hipóteses críticas que o Palo pesado máis eu, quixemos colocar no, nas quais o que facemos, como digo, é combinamos a idea de extractivismo coa idea de, eh, de, de, de historia cultural galego, da, da produción cultural na, na Galiza. A primeira é que existe un extrativismo cultural porque existe unha territorialización política da cultura. Esa é a primeira hipótese que, que queremos eh, colocar. Em, isto é, hai formas e temas ligados a espazos eh, determinados. Non? Pois as novelas de vaqueiros acontecen no, no oeste dos atuais Estados Unidos, as películas sobre Godzilla pois, teñen lugar no Xapón, os videoxogos sobre vampiros normalmente decorren en, en Transilvania, mas isto, é, ainda que nos parece un, un lugar lugar común, eh eh ten consecuencias eh, culturais, materiais e políticas, que isto sexa así, no? En primeiro lugar, esa ligación ligação entre espazos e fixios é ben antiga, de facto ten milenios as súas costas e está enormemente ligada á guerra e á colonialidade. En ambos os procesos é común que os bandos dominantes produzan ficcións que ligan os seus adversarios a ámbitos exóticos. Isto é moi, eh, moi importante. As ideas da máxia, por exemplo, a maravilla, o sobrenatural, o poético, o lírico, fundamentalmente. E o objetivo desa estrategia é desmoralizar politicamente a población rival, non convencendo-a da súa propia eh, barbarie ou da súa propio eh, atraso eh, da súa propia ausencia de civilización, progreso, etc. Estas tácticas imaxiolóxicas eh, son moi antiguas, máis reforzáronse, que dúbida cabe, coa chegada dos estados nazón. O grande controlo desas estruturas sobre os seus propios territorios permitiulles especializalos na produción de certo tipo de produtos eh, culturais. En este ponto, o objetivo xa non é eh, exclusivamente a despolitización dos dominados, há unha causa tamén funda fundamentalmente lucrativa. Os produtos exóticos levan vendéndose moi ben eh, durante séculos. Pensade, por exemplo, pois pues, no, no realismo máxico, non? no que ten que ver coa produción literaria eh, latinoamericana. Mas conseguir que un territorio se especialice nos imaginarios concebidos como anteriores á modernidade fai ese territorio máis dócil eh, e máis productivo. En suma, non e isto é o que o que queríamos eh, eh, achegar con esta primeira hipótese. Outra hipótese, como vedes, son un pouquiño autónomas, non están necesariamente eh, entre en, relacionadas, em eh, atinxe ao noso entendemento do rexurdimento, do rexurdimento eh, galego, eh, o cal tamén se pode eh, tentar eh, repensar a través da da idea eh, ou da noción de de extractivismo, non? tendemos a pensar no rexurdimento como un período de, de resistencia, isto, isto non, nos, non nos sorprende, non é un pouco a teoría ou a, o entendemento sobre o rexurdimento galego que, que se ensina tamén no noso ensino eh, secundario, mas achamos que colocar en paralelo eh, a idea do rexurdimento como resistencia cultural coa idea do, do extractivismo tamén eh, nos pode, eh, nos pode eh, axudar, non? Neste relato escolar, o rexurdimento, como dicimos, é fundamentalmente a reacción de unhas élites cultas locais ás séculos pasados de decadencia eh, política, non os chamados séculos escuros. Mas a realidade, tamén pensamos nosoutras, é que a reacción que se produz na Galiza eh, na segunda metade do século XIX ten moito de resultado de un conflicto dinámico por aproveitar certos recursos locais. E eses recursos non son necesariamente materiais, máis simbólicos. Eh, mas son recursos eh, do mesmo xeito non? son imaginarios, son referentes culturais son patrimonios son unha especie de autopercepción que moitas persoas teñen de si sí. Por dicelo de alguna maneira, non se pode entender a tentativa de formar un espazo cultural autónoma, autónomo, que era o que prendía o que pretendía a pretendían os os intelectuais do do noso resurdimento, sen eh, ter en conta que existía en paralelo outra iniciativa, pois pues, por usar a Galiza dun modo eh, diferente. Temos aí, por tanto, eh, diferentes modelos ou teorías do que debería ser a, a cultura galega, en disputa, non? E o modelo, por exemplo, que que propuña Emilia Pardo Bazán, non? Pois é é interesante estudalo desde o punto de vista tamén do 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 extractivismo, non? Como se pode entender que eh, a propia eh, circulación estatal de imaginarios literarios da Galiza como unha terra eh, profundamente rural, primitiva, eh, violenta, eh, casase tamén, non? Pois con certas estéticas que estaban eh eh que ela mesma estaba importando, non do naturalismo francés, etc. É dicir, son imaginarios que eh, se presentan como galegos non? Eh, eh, para unha circulación eh, literaria eh, estatal. Deixamos aí esa, esa hipótese. Unha terceira hipótese eh, explora as consecuencias presentes desta dinámica extractiva e eh, nos... Eh, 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 Queremos expresala do seguinte xeito. O extrativismo cultural diminúe a soberanía sistémica galega e desloca a tomada de decisións. Em, neste sentido, o que queremos em, a eh, apuntar é eh, eh, pois, eh unha serie de consecuencias que teñen a ver con esta con esta hipótese, non? Por exemplo, os lucros prometidos pola industria cultural do estado levan moitas veces a unha fuga de cerebros constante que fai que boa parte do noso talento dedique os seus esforzos a contribuir ao sistema cultural dominante que é o español. Prodúcese un decrecimento dos públicos dos nosos produtos culturais tamén, cuxa demanda xa non está satisfeita pola produción cultural, eh, xa está satisfeita, perdón, pola produción cultural española. Eh, vender cultura galega na Galiza, por tanto, faise cada vez máis difícil, Esa falta de públicos leva as nosas produtoras culturais a apostar polas estrategias máis conservadoras. Isto tamén é unha idea que queríamos colocar. As que son máis seguras e, polo tanto, diminui drásticamente a variedade e a cualidade da nosa eh, cultura. Um, hai outras varias, pero non me vou a deter nelas. Vou eh, ir xa cara, a, cara a cuarta hipótese, que é que a literatura galega tamén se pode entender e entendemos neste punto sobre todo a produción literaria e cultural galega do, do século XX sobre todo da segunda metade do século XX ata hoxe podes entender entón a literatura galega como un registro traumático da violencia extractiva ecosocial que sufriu a Galiza sobre todo como dicimos na segunda metade do, do século XX Moitas veces, cando falamos de, de tendencias eh, na, na produción literaria galega das últimas décadas, eh, moitas, moitas veces atopamos a crítica de que é unha literatura que adoece de ruralismo e, esa, e ese conceito eh, pre, eh preséntase como algo eh, eh, deficiente, unha crítica non que se lle fai a nosa, publica, a, a, nosa producción cultural. Nosotras o que queremos é colocar a idea de que se hai unha correncia de temáticas eh, ruralistas, digamos, non? Na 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 cultura e na e na literatura galega contemporáneas, é porque hai un trauma non porque hai unha necesidade de voltar unha e outra vez a un momento eh, traumático, moitas veces violento, e nos eh, ciframos este entendimento do que do que do que puido ser un evento traumático na literatura, una, na, na sociedade galega das da, das últimas décadas, a violenta desaparición do do ecosistema tradicional rural eh, galego, non? E e, e a súa eh, aparición recorrente na nosa na nosa literatura. Deixo eh finalmente eh aquí estas estas nosas propostas, fixemos un un resumo moi breve porque sabemos que comeza xa a a seguinte palestra, mas eh agradecemos moitísimo a a vosa atención e o espazo que nos forneceu a a semana da filosofía. Obrigadas. Moitas